Trunfan copas. Ola amigos, aquí dentro está o truco de hoxe. Nesta baralla de cartas comandada por este 5 de copas que se vai ir baleirando delas por arte de maxia. Por de pronto xa temos 4. Despois dunha pasada aparecen 3. Logo, onde había 3, soamente 2. E finalmente, aí a vai unha. Pero ollo, porque ao dicir oink oink, esta última tamén ma vou levar entre os dedos. Boto-a na caixa e manda truco. Vede como delas saen unha detrás da outra todas as copas. Para facermos o truco de hoxe precisamos unha baralla, unhas copas recortadas e unhas cartas de copas trucadas. O primeiro que tedes que facer é recortar as copas e metelas dentro da caixa, gardándoas aí ata o final. Da baralla hai que xuntar as cartas que levan copas e formar con elas unha especie de libro como este que estades a ver. O 5 dobrádelo pola metade e por este lado botades un chisco de pegamento para pegardes aí o 4. Facede lo mesmo co 3, pegamento mediante, e así sucesivamente ata chegardes á última carta, a branca, que en realidade é unha cartolina. Todo isto haino que poñer en riba das outras cartas da baralla, tendo coidado cando as collades na man de que non se vexa esta separación. O único que restará por facer é, con esta man, pasar as cartas disimuladamente como se fosen as follas dun libro. Así aparecerá primeiro o 4. Repetindo a operación deste xeito, descubrirede o 3. Estes 2 dedos son fundamentais para que non se levanten as cartas. Logo chega o 2, que dá paso ao as. E por último, vouno realizar sen que se note a cartolina branca. Facedes que colledes as copas, que as botades na caixa e mostrades as que tiñades dentro recortadas. Agora o truco está nas vosas mans.